12 minutos, continuamos en Más de Uno Ourense en Onda Cero, saudando agora ao secretario xeral dos socialistas ourensans e vocero na Deputación Provincial, Álvaro Vila. Bos días. Hola, buen día, Paco. Bueno, como está a iniciativa de plantexar un pleno extraordinario na Deputación para debater a situación o dano ocasionado polos lumes forestais na provincia de Ourense? Sí, bueno, a semana pasada, de la Deputación se nos transmitiu a necesidade de facer un pleno extraordinario por unhas cuestións técnicas que abarquen necesitaba, digamos, a Deputación a aprobar, con a orde do día no seu momento. Entonces, nós o que lle plantexamos do Partido Socialista ao presidente foi que unha vez que había ese pleno extraordinario, que non podíamos pasar, e sería moi difícil de explicar que os diputados non falásemos desta vaga de incendios que está cometendo na provincia de Ourense. Entón solicitámoslle a través da Xunta de Portavoces, dun grupo que temos de portavoces, que incluíse un punto na orde do día para debatir os mesmos. Ele entendeu que era suficiente facendo unha dación de contas, é dicir, unha dación de contas é algo que nos dice o presidente, pero sin dar ocasión a un debate nin a unha réplica. Entón, nós dixémoslle que de esa maneira que non aceptábamos, que entonces, juntamente co Bloque Nacionalista Galego, porque necesitábamos un quórum para poder solicitarlo, que entonces procedíamos a solicitarnos un pleno extraordinario, condicionado a que si viña ben a incluir un punto na orde do día para debater o mesmo, a vaga de lumes, pues estábamos dispostos a retiralo. Bueno, finalmente, eso que se produciu, na mañá de onte, o presidente modificou a orde do día, e meteu un último punto, digamos, un debate sobre a vaga de incendios, a vaga de lumes deste mes aquí na provincia de Ourense. Entón, nos procedimos a retirar a solicitud de pleno extraordinario, e mañá, procederemos no último punto a falar, debatir, porque creo que non podemos ocultar a xente a realidade. Temos que aprender desta situación, non se trata de buscar culpables a nadie, pero sí, indudablemente, ver os erros que se cometeron e ver onde podemos mellorar para que isto dentro de 2 ou 3 anos non volvamos a estar no mesmo debate, nas mesmas circunstancias. Que papel debe xogar a Deputación en relación cos lumes forestais? O sea, a Deputación, na súa principal función, digamos, apoiar os concellos de menos de 20.000 habitantes, que na provincia de Ourense son todos, excepto, digamos, Ourense capital. E, realmente, a quen máis de compete, digamos, das circunstancias da prevención e posterior extinción dos lumes é a Xunta de Galicia. Pero a Deputación de Ourense tamén creo que podemos facer unha labor moi activa sobre os mesmos. Si ao principio da vaga de lumes a Xunta de Galicia estaba chamando os concellos cando non tiña ni siquiera un diagnóstico dos medios que contábamos os concellos, se tiñamos motomóvil ou non tiñamos, cando esa era a competencia absolutamente da Xunta de Galicia, pois eu creo que da Deputación, en convenio ca Xunta de Galicia, podemos atallar parte desta circunstancia, porque o monte, mentras a política forestal, a gorgandeira do sector primario da Xunta de Galicia non cambie, e non somos nada optimistas que no futuro vai a cambiar, porque leva máis de 17 anos sin mudar, pois creo que temos que atallar e mirar por os nosos povos e por as nosas casas. É dicir, hai que fazer un perimetraxe durante todo o ano dos núcleos e das casas, e por lo menos que se vai arder o monte, porque vai arder, porque a política forestal non vai a cambiar, por lo menos podamos proteger desde os concellos os nosos perímetros dos núcleos e das casas. De aí a Deputación, conjuntamente ca Xunta, sí que ten que axudar para dotar uns medios mínimos aos concellos e nos podamos autodefender, que en definitiva é o que pasou, a autodefensa, digamos, dos ciudadanos, dos concellos e do pouco personal que podía haber. O presidente da Deputación, Luís Menor, esta mañá atendeu as peticións do alcalde e tenente alcalde de Vilamartín de Valdeorras, baseadas na prevención dos arrastres, en garantir o abastecemento de auga a toda a poboación, así como en mellorar a estrada de acceso ao pobo de San Vicente danado polos lumes. Di que entre todos hai que reparar o afectado e que se ponga a disposición deste concello, por certo, gobernado polo Partido Socialista. Que lle parece? Sí, estuvemos ayer, pues, con Enrique, pues, é terrible ver aquela situación, como quedou prácticamente o 90% do concello arrasado polo lume e o 90% das casas arrasadas polo lume. Recordemos que se a xente pudo escapar foi por unha pista que abriu de terra o propio alcalde anteriormente, para que foi por onde pudo escapar a xente, digamos, do pobo.
bueno, nos congratulamos, digamos, a Diputación, porque recordemos que esa carretera de acceso é propiedade da Diputación, e si é verdad que agora temos un problema secundario, que é as choivas, como veñan, digamos, en forma de tormenta, o problema, porque os como ten os concellos e outros similares, terrible. Entonces, parece moi ben que a disposición como de outro moito para facer, digamos, esta prevención ante as tormentas ou ante a choiva que veña posteriormente. En conxunto, como ve o papel do Goberno da Xunta de Galicia e do propio Goberno do Estado nesta vaga de lumes? Porque aquí semella que todo o mundo fixo o que debía, pero que ninguén ten a culpa de nada. No, pero o problema está precisamente nesa palabra, é dicir, eu son consciente ou penso que todas as institucións fixeron todo o que puderon facer. O sea, eu dou por seguro que tanto a Diputación como os concellos, como o Goberno do Estado, como a Xunta de Galicia fixo todo o que pudo por facer. Pero que a realidade é que o que se fixo non foi suficiente. Non foi suficiente para perder os nosos necesariamente, pero tampouco foi suficiente para proteger os nosos núcleos e as nosas casas. Porque, en definitiva, os núcleos que nos defendeu na súa maior parte foron os ciudadanos, foron os veciños do propio personal dos concellos. Entonces, indudablemente que algo fallou. Isto non se trata de buscar culpables, porque ainda estamos apagando, pero si se trata de facer unha reorientación de todo isto que sucedeu. Porque o que non podemos é lamentarnos de que os medios eran escasos, non suficientes e todo demais, e non facer nada máis. Mira, nós somos 91 concellos na provincia, máis o Arense capital. A Xunta de Galicia ten que ter unha brigada permanente os 12 meses do ano en cada concello. Falamos de 91 brigadas que traballan durante todo o ano, 9 meses, facendo un escortalumes, perimetraje, a zonas de franja secundaria dos povos e das casas. E durante os 3 meses restantes, pues, se dediquen, digamos, pues, a apagar o lumes ou botar a mão onde faga falta. É xente profesional, porque o que non pode ser coller unha brigada 3-4 meses no grau, xente que non ten unha experiencia en todo isto, é si unha labor de prevención mínima anteriormente. Entonces, ou tomamos en serio, ou dentro de 2 ou 3 anos, cando veña outra vaga, volvemos a estar falando e lamentándonos do mismo. Unha das polémicas desta vaga de lumes tivo o lugar tivo a súa orixe nunha boda na que botaron fogos de artificio. Tratouse dunha boda da filla da deputada provincial e tenente alcalde do Concello de Amoeiro, Susana Rodríguez. O BNG pediu a súa demisión e o presidente da Deputación, Luís Menor, que cada quen asuma as súas responsabilidades. Que ten que decir ao respecto? Sí, bueno, non foi na boda, foi unha por boda, un destos ahora, estas modernidades que se fan agora. Eu estuve falando tanto co Concello de Amoeiro, co alcalde, como a deputada, e, bueno, me explicaron a situación. É dicir, no Concello de Amoeiro non consta ninguna solicitud de tirar de fuegos, non consta ninguna aprobación da mesma, autorización, por suposto, e o que se me explica a min é que isto foi unha ocurrencia de 2 ou 3 que estaban, digamos, nesta por boda, donde ni siquiera estaba a diputada, totalmente axeno, digamos, a organización da mesma. Entonces, é un feito totalmente reprobable e lamentable que, bueno, só nadie se ocurre nesta vaga de lume, digamos, tirar un par de fogos artificiales. Creo que temos que lamentar eso, é reprobable. Ahora, outra cosa, digamos, as responsabilidades políticas, neste caso, por non verso, digamos, pues, como comentaba antes, non hubo nin autorización ni solicitude en ningún momento de tirar, digamos, ningún fogo artificial. Falemos da política municipal noutros concellos. Logo de meses de tira e afrouxa, BNG e PSOE acadaron un acordo de estabilidade no Concello de Viana do Bolo, onde goberna o Partido Popular. Implica isto que van cara a presentación dunha moción de censura? Non, xa está presentada. En Viana. En Viana, sí, xa se presenta. Sí, xa está presentada. Non sei se foi o vernes ou o xoves cando se presentou, e agora falta debatila. E indudablemente, vamos a ver, a situación o requería, é dicir, o abandono total, o desleixo total do alcalde que non exercía a súa función durante estes 2 anos, o facía indispensable que tanto o BNG como o Partido Socialista se puseran de acordo e pusasen digamos, a gobernar, porque os ciudadanos non poden pagar as consecuencias de que un alcalde non quere exercer as súas funcións, nin con orzamento, nin con xestión. Entonces, bueno, era unha situación que se vía, finalmente se puseron de acordo das dúas partes, bueno, se vai a debatir, creo que é o día 7,
a moción de censura. Que fixo posible ese acordo? Porque lembremos que cando remataron as eleccións e sumaban PSOE e BNG, pois parecía que non se entendían. Sí, esto son circunstancias políticas. Es decir, eu creo que da necesidade a veces se fai virtud. É dicir, nadie podía entender esta situación e que BNG e Partido Socialista non se puseran de acordo. Bueno, pois se xuntaron as dúas partes, os conselleiros de un lado ou do outro, se negociou, se falou, e ao mesmo tempo pois, se puso en riba da mesa pois, o que é a política. É dicir, a xente o que quere que nos entendamos e que gobernemos. E, en definitiva, creo que a responsabilidade tanto duns como doutros ao final tuvo que ser máis que a diferencia que podía haber. Era, digamos, un acordo que era sí ou sí, non tiña outra opción que conquerilo. Eso chigo, os ciudadanos non poden digamos, sufrir as consecuencias dunha persona que non quere ejercer o seu cargo. Imos ata o seu concello, o de Taboadela, do que vostede é alcalde. Están en plena celebración da Semana Cultural. Por que nestas datas? Pois mira, estas datas surxiron por necesidade. É dicir, eu, cando tomamos posesión fai 6 anos da alcaldía, como ben sabes, as eleccións son o último domingo de maio, entre que tomas posesión non, estivemos a junio, e nos tiñamos unha inquedanza cultural de facer algo. Estábamos falando dun concello que tiña o tema de cultura a cero non, o sea, totalmente negativo. E non tiñamos agora pronto vamos a ter ni un espacio cultural donde facelo. Entonces, non nos quedaba máis remedio que facelo ao aire libre. Entonces, ao aire libre dice, bueno, pues facémolo en agosto, que mal será que non nos garanticemos un bo tempo. Entonces, facémolo na última semana de agosto, e por eso surxiu fai 6 anos, cada vez con máis forza, cada vez con máis potencia, e cada vez con máis aceptación da xente. É unha semana cultural que abarque distintos tipos de actividades, tanto na piscina municipal tamén con actividades para rapaces, como de teatro, a conciertos, a FIFA, que facemos estar no torneo de FIFA, como a torneo de paintball, distintas actividades que rematamos o domingo cunha comida popular e unha feira de artesanía tamén aquí na Plaza do Concello. Entón, da necesidade, fixamos a virtude, o aire libre, e o tempo esperemos só que nos acompañe este mes de agosto, aunque todos estamos deseando que chova por tema dos incendios. Bueno, moitos concellos programan actividades lúdicas e xantares populares en relación coa presencia dos seus emigrantes. É o caso de Taboadela? Bueno, indudablemente a todos nos pasa que neste mes de agosto, cando máis inmigrantes temos, nós temos unha parte moi importante no País Vasco, e este mes nos visitan, indudablemente nos acompañan e disfrutan tamén destas actividades. Pero eu mentiría se dixera o contrario, é dicir, esta Semana Cultural a facemos para os veciños do Concello. Indudablemente agradecemos todo o que nos veñan a visitar, indudablemente veñen xente de Ourense, como estuveron ayer nun concerto moi bo que fixemos aquí, e a xente, digamos, da migración, e aproveitamos todo. Pero indudablemente, isto ven da necesidade de acercar a cultura a xente de Taboadela. Actividades culturales que de outra maneira probablemente non tendrían acceso a ela porque tendrían que desplazarse a outro sitio. Bueno, xa que sae o tema para rematar, como foi o verán en canto a retorno vacacional de emigrantes? Ben, como de forma habitual, como todos os anos, estamos aquí sempre pendientes a ver si o lume non nos atallaba, non nos afectaba a Taboadela. Gracias a Dios, de momento, só tuvemos un pequeno conato, e sí, bueno, sempre é agradable ver o retorno desta xente que nos van a visitar no mes de julio, pero especialmente no mes de agosto, e, bueno, agradecidos, sempre esa morriña de ver a xente que habitualmente non está connosco todo o ano e que van a disfrutar de Taboadela neste mes de agosto. Álvaro Vila, alcalde de Taboadela, secretario provincial dos socialistas Ourensáns e voceiro socialista na Deputación. Gracias por atender en directo a chamada de Onda Cero e ata unha nova ocasión. Moitas gracias a vos, Paco. Un saludo. 1:26 minutos e seguimos adiante en Onda Cero.